Bueno, son Ana, Pulpeira, nacen en Chapa, vivo en Chapa. Meus abuelos viñeron do Carballiño e viñeron instalar aquí. E a Pulpeira era a miña abuela, porque no Carballiño non hai pulpeiros, hai pulpeiras. As pulpeiras do Carballiño. Xa a miña tatarabuela era pulpeira. Tatarabuela, bisabuela, abuelo, o pai, eu son a quinta generación. a mí andar co pulpo gustábame moito. Eu deixei de estudiar, eu fui a primeira do magisterio, non sei quem, porque collín o pulpo. Porque me gustaba, fun, é que fun criada nel desde pequeniña. Sempre xudei, eu sempre anduve co pulpo, sempre, sempre. Non tiña cun que me deixar, tiña que ir con eles. Eu iba, empecé a ir con mamá, e picaba mamá, eu non picaba, pero depois já empecé a picar eu bueno, xa, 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 os maus dos pulpeiros xa saben picar as maus, as maus. xa as maus pican, porque o meu fillo nunca picou, que estudiou, fixo a bachiller, fixo un hecho de cousas, e vi economista, vi un hecho de cousas, e pica no pulpo, xa leva na sangre, creo que xa o temos aquí, nesta mau, na mau dreita, e no corpo. E eu cortaba o pulpo, que os acaba fervendo da caldeira, cortaba eu e meu pai tamén o papá tamén o facía, cortaba a nosa piel hasta que saca, saca o rabo fervendo da caldeira polo no plato e picas. Fíxenos sempre, a papá tamén. Agora temos unha hormigonera para lavar o pulpo, pero antiguamente teño aí no coberto un pilón e meu paiciño de rodillas con saco, con un saco nas rodillas para apoiar, eh? lavaba o pulpo, Esgada cada lavaba 100 kilos ou que lle fixera falta para feidar. E antiguamente, nos ahora hai congeladores, pero antiguamente papá, acordo meu, traía o pulpo fresco. E o pulpo fresco había que abrilo e había que mazalo. Poñíase un saco De, de, raso, de, de, dos que había antes, por abaixo e outro por arriba. E mazábase con isto, porque o, o pulpo, se si o coces, conforme ven da ría, se si o coces, non coce, queda duro. Entón, como non iba a cámara, non había cámaras, tiñas que mazar o pulpo ti, todo, antes de lavalo, había que mazalo. Ese pulpo coljábase, estendíase e coljábase, e secábase ese pulpo e vendía o pulpo seco, que así non se perdía. E teño a veces aquí na miña eira, ten posto cordas, e poñelo, cando era aire norte, poñelo a secar. E o pulpo seco, lavábalo, recollía as cordas, lavábalo, e lavábalo a feira, cocíalo. E sabía. Despois hai que picalo, e despois botar, primeiro botase o sal, un pouco sal, despois un pouco pimentón picante, e despois o aceite ya. e xa está. E xa está, xa xa está. Non hai máis nada que facer de o pulpo. Antiguamente, papá iba a Villa García a buscar os sacos do sal, e traía un saco de sal, e chejaba a casa, e puñía encima da cociña, que xa había cociña aí de meus abuelos, e botaba o sal ali, e con unha botella triturábao porque era moi gordo, eran botocos moi gordos de sal. E o aceite ten que ser, de, sempre te que usar, non a 0,4, ni 0,2, ni 0,3. Un grado, sempre, un grado. O pimentón sempre usamos de Murcia, É un sempre directo de Murcia. Din o sabe mellor nestas potas, porque estas potas son de cobre, pero estas hai que frajalas moito, non se poden ter eh, frajalas moito, ser de cobre. Acórdeme, o meu paiciño frejaba na casa, frejaba, chejaba a casa e fregabas, tiña un caldeiro con sosa, sosa, e un isope, e chejaba para da feira, e untaba a caldeira toda por dentro, e despois frejaba ca brasa da leña, frejaba esas caldeiras ca brasa da leña donde, co, da leña donde cocía o pulpo, que era da baneiro que non era de carballo, é a baneiro Debía ser que non, debía ser que non desprende o olor, nin sabor, nin nada. Porque o pulpo, se o comes un plato de madeira, sabe millor. Porque ti ese plato de madeira, antes de picar o pulpo nel, mételo na agua do pulpo, mételo, introduce o plato no agua e sácalo e pois empezas a picar o pulpo. Mira, e para cocer o pulpo hai que poñer a pota ca agua mediada e botar os rabos, e bota los rabos así, pero ti o rabo sempre lle dá a volta, carventosas, que ten ventosas, pa que cozas de cara abaixo carventosas, iso é ben que coza que abaixo carventosas, coce así ben as ventosas, e cocela sobre 25 minutos, e despois apaga o lume, e o pulpo ten que repousar, pa que quede no punto. E meu pai non facía, pero eu facía. E se ti queres que ese pulpo que está na tua caldeira non che se pase de cocido, ti colles un pulpo, un rabo de pulpo crudo e botas yo no medio dos pulpos cocidos e ese pulpo que ti botas crudo recoce. Entón non deixa que se pase o outro pulpo que está cocido. E cando ti piques un rabo de pulpo que teña así polos lados moita piel, moita piel, tens que desconfiar dese rabo ten moita piel así polos lados, cáolgane moita piel. E está moi resbaladizo. E ese pulpo é unha femia. E a femia non sabe como o outro, como o macho. Porque a femia cócela, cócela, cócela e sempre está dura. Se algún día che cada de comela, xa sabes que é coma femia. Esa é unha táctica. Eu sei. Eu fui sempre moi feliz nas feiras. Andaba moi contenta. Eu tiña moita xente que me quería moito, me apreciaba. Sempre lle preguntaba a xente, falaba ca xente. E como está, señor María, o señor Maruja, o señor Teresa, ou como está? Eu sempre agarraba o meu coxo, estaba sempre cheia de cosas. Porque agarraba toda a xente. E papá facía o tamén, sempre, sempre. Se cada na, semana tiñe as dúas feiras. Non eran todos os días as feiras, porque as feiras teñen un día. O día 5 en Touro, o día 8 en Arzúa, o 14 na bandeira, o 20 no 20, que ainda vou xa o 20. Fun estar feiras porque eran as que iba papá e tiña a xente de papá. A xente de papá, como ahora o meu fillo vai ás feiras e ten a miña xente, que doi a miña xente. Pero tiña feiras que eu iba a súa e que vendía 100 kilos. No mes de agosto vendía o 8 de agosto 120 e o 22 de agosto 120 ou 100 kilos. Eu vendíos, vendíos. As que viñan vender á feira, despois non vendían, se cada produto que traían nun cesto, que se cada traían catro cousas, e se cada traían uns pimientos, porque traían todas, cebolas, traían xo de todo, e despois viñan un dos pulpeiros, se queríamos e se comprabamos. Yo. E eu comprei moitas veces a esa xente, moitas veces a esa xente. Porque a mamá tamén o facía, a mamá tamén o compraba. Os pulpeiros ponense de acordo para vender o pulpo, non podes ti vender a unha a oito, a outra a sete, pasa, ten pasado feiras, eh? con venden outra para que lle vai a xente para ali, pero non se pode. E pois, e pois, é outra que nunca debes chamar, se o pulpeiro, se, se a persoa vai para aquel pulpeira, nunca o debes chamar ti para que veña a ponda a ti. Iso non o debes facer. Iso non o debes facer. Sabes, hai unha anécdota que me dicía papá, que dicía me papá a min, dicía mi, mira, nena, se ti che ven un cliente do veciño, cando veña ese cliente, ti unhas talladas máis para arriba. E non te preocupes, en que non ganan ese plato non importa, ti botei unhas talladas máis, porque se lle bostas unhas talladas máis, ese cliente, ese home, volvan da ti. Bueno, a Fera da Bandeira era moi bonita. Había uns cobertos, que poñía a xente nos cobertos, había todo que ao largo así, eran todos cobertos, e ali poñían as telas, ali as cebolas, ali os repolos, ali poñían todo. Había ali, na feira, na feira estaban as vacas, na feira do centro estaban as vacas, estaban os pulpeiros, e despois, detrás da de Vitorino, habían os cabalos, e habían as ovellas, e os porcos, e había moito pescado na bandeira, moito, moito, moito. E o pulpo, antes non se vendía pulpo para as casas, é raro, pouco. Foi despois, pero o pulpo comía salí sempre. Os pulveiros que había eran todos da raza de papá, non había pulpeiros de fora, eran todos ismaos de papá. Os cobertos eran de xente, de xente eran un señor de la entonces Entón, dabanlle algo aos dos cobertos, pagabanlle algo aos dos cobertos, pero dabanlle o que podían. Había un señor que viña, e eh, cantaba a neto das cousas que pasaban, que morreu tal persona, pasou e esta persona. Eu acórdeme, traí uns papeles escritos e cantaba ao señor, e dicía o señor o que lle pasara a esa persona. E despois outra cousa que me acordo é, viña un señor á feira e tiña un cantimplora así posta no, así no brazo e, e tiña unhos vasitos e, e unha peseta e daba che iso a beber. E era unha cousa clarita. Parecía, parecía manzaría, no, era como a como a hora a fanta, como a cousa así. Sabía moi rico, eu acordo que eu compraba, que le daba unha peseta. Unha festa que chegaron os chicos no Rodiño, en Bocaixón. E eran os sete chicos se viñeron e comeron o pulpo e ao final que non me pagaron as sete racións de pulpo. Eso acordo me desa anécdota, que non se me olvidou máis. Marcharon e non pagaron nin pulpo, nin viño, nin pan. Este era o mandil que usaba mamar mamá nas feiras. Ela non cobraba, cobraba papá sempre. E este era o chaleco de papá. E onde jardaba os cartos, papá? Eu tiña outros, xa tiña outros. Tiña un, un bandil contra, con tres apartamentos. Esa letra que ves aquí a L era meu pai, Abel López. Puñese o nombre da persona que tiña o pulpo. E agora quedou pa min a L, que son Ana. Xa por iso meu pai me, pux, me puxo a Ana, pa que lle valeran os platos. Digo eu, eu eh, non sei, non sei, isto penso eu, eh. Este do peso eu, para não sei se é assim. <laughs>